Pregúntanme aquí, respecto da rapazada que vai de voluntarios a festivais que se pagan con diñeiro público, pregunta, pero eses rapaces van obrigados? Eu pregunto cal é a diferencia. Se a túa filla ou o teu fillo, que non sei se tes, quere traballar gratis para a Xunta, para a Deputación ou para o Concello, está ben iso. Temos unha idea moi errada do que é liberdade. E temos moi pouco interiorizada a conciencia de clase. Desde cando neste país queremos que as nosas fillas e os nosos fillos traballen para os señoritos, a máis para a administración, de balde, por un bocadillo e unha camiseta, e máis poderás vivir este evento desde dentro e coñecer os que cobran 4 pesetas de diñeiro público, con cláusulas de confidencialidade? Desde cando? Onde está a liberdade? Non van obrigados, só faltaba. A mí o que me preocupa é como se convence moitas veces a alguén de que traballar de balde para a administración, neste caso, é moita cousa. Pois non é cousa ningunha, sabes? Non é cousa ningunha. É o de toda a vida, traballar para os señoritos, os que viven a carón do chan, traballar para os señoritos. É que o sistema caciquil ande metendo por aí, é cho de toda a vida, Chamarlle voluntariado non o convirte en algo mellor.